Coruña e a bruma atlántica alumearon unha das historias máis abraiantes da cultura europea, a do caudillo Breogán. Pero que sabemos de Breogán? Falamos de historia ou de mitoloxía? O rei Breogán está no centro das tradicións relacionadas coa fundación da Coruña. E a tradición asegura que os seus descendentes expandiron polo océano o seu poder a bordo de embarcacións de coiro e vimbios. Pero era posible sucar o Atlántico hai máis de 2500 anos en barcos tan febles. A aventura do rei que navegou cara ao norte é unha lenda transmitida durante séculos a través do mar. Pero que hai de real no mito? Foi Breogán o primeiro galego? O explorador comeza a súa investigación acudindo a Bieito Romero, líder do grupo Luar na Lubre. Que pode aclarar o folclore sobre o rei Breogán? A ver, esta Rosa dos Ventos do amigo Xavier Correa Corredoira, onde se representan todas as nacións celtas. Como as nacións celtas? Que é eso das nacións celtas? Que dicen que son as nacións celtas. Ajá. Aquí a Rosa marca a viaxe que un ten que facer a cada unha destas nacións celtas. Aí, por exemplo, tes Irlanda, representada co trébol, que é o escudo nacional de Irlanda, indícache por aí. Tes Escocia, Illa de Man, que, bueno, pues nos marca este camiño. Tes o país de Gales, Cinru, Bretaña. Bueno, e aquí estamos, que somos un pobo celta máis. Galiza, que está para este outro lado. Aí temos a Coruña, no? A Cuncha de Santiago, que marca o camiño para a nosa terra. E todo isto os pés da Torre de Hércules. Os pés da Torre de Hércules, que no seu tempo foi Torre de Breogán. Ui, como é eso? Ti non eches falar de Breogán? Si, eu sei que hai un himno, que temos un himno en Galicia que o repite moito, pero non che podo dicir máis. Efectivamente, pois a Torre de Hércules é un nome posterior a que se lle puxo inicialmente. Isto o escribiron os monxes irlandeses no século XI, fíxate que historia. Naqueles mosteiros, aqueles herdeiros do druidismo, que despois se convertiron ao cristianismo, sabe Dios o que tomaban, o que fumaban, foron exhibindo da tradición oral unha historia fantástica, maravillosa, pseudo-real, porque sei o que din, donde se falaba da cidade de Brigantia, que esta Coruña, e da Torre de Breogán, unha torre erixida pois en honor a este caudillo Milesian, anterior aos celtas incluso. Anterior aos celtas? Anterior aos celtas. Entonces, Breogán tiña un fillo que se chamaba Ite, unha tarde de verán, subiu a esa torre, e desde aí albiscou a silueta dunha illa que despois botou os seus barcos e resultou ser Irlanda. Eu teño unha teoría, desde aquí a illa que se ve, como podes ver, son as Isargas, ali ao fondo. Entonces, eu creo que confundiu Irlanda con aquela illa que se ve ali, botou os barcos ao mar e as correntes levárono para arriba, e según os monxes irlandeses descubriu Irlanda. E según eles tamén, os Milesians, que se partiron de aquí, somos os últimos, ou foron os últimos invasores da illa de Irlanda, porque eles comentaban as diferentes invasións que foron chegando alá. Isto está escrito no Leabar Gabala e Irean. O que? Ui, dimo máis lento que non... Leabar Gabala e Irean, o libro das invasións de Irlanda. O sea, que se consigo ese libro xa teño un poquinho a historia para min, non? Alucinante. Unha historia preciosa, que ademais nós con Luar na Lubre fixemos unha especie de banda sonora, sobre todo desa parte dos Milesians, que plasmamos neste último disco en Mar Maior, e de alguna maneira contamos toda a lenda dende a chegada dos Milesians aquí, dende Exipto, que viñeron atravesando toda a península, a creación da cidade de Brigantia, o levantamento desa Torre de Breogán e a chegada dos Milesians a illa de Irlanda, que, según nos indica esta Rosa dos Ventos, está por aí. O explorador quere saber máis do Leabar Gabala, o libro das invasións de Irlanda. É posible que xentes de Galicia chegaran a Irlanda en barcos centos de anos antes do nacemento de Xesucristo? Poderá sacalo de dúbidas o libreiro coruñés Manuel Arenas. Estiven con Bieito Romero. Me dixo que hai un libro que se chama O libro das invasións, que explica un poquinho todo o tema de Breogán e do que pasou, pero... Creo que teño un... Telo. Voy a mirar. Veña. Vamos ben por aquí. Vamos a mirarlo. Bueno, explorador, teño... creo que está aquí. A Leabar Gabala, o libro das invasións. Este libro o que creo que buscas para a túa investigación. De que invasións? Invasións de Irlanda. Foron moitos, como irían, porque... Bueno, non foron ni en barco ni en avión, pero foron en unha barca de coiro, hecha de cáñamo, e, bueno, pues, ese foi o
o histórico viaxe que realizaron ás costas de Irlanda. Unha barca que estará fundida... Se te acercas ao castelo ali no Museo Arqueolóxico da Coruña, encontrarás, en este caso, unha reproducción, esa barca que te levará a esa futura invasión irlandesa. O explorador ven de confirmar que o libro das invasións de Irlanda relata as expedicións do clán de Breogán na procura daquelas terras. Tamén asegura que os milesios, descendentes de Breogán, foron os invasores que determinaron o futuro de Irlanda. É posible que aqueles galegos prehistóricos sucaran o Atlántico en barcos como este que acaba de atopar no castelo de Santo Antón. Neste museo arqueolóxico deben ficar algunhas respostas. Quen construíu esta embarcación? Hola. Hola, son Ana, técnico do museo. Hola. Levo un anaquiño véndote por aquí mirar desta borna, esta barca, non sei se tes algunha dúbida sobre ela. Teño moitas, e que veño da librería Arenas de falar con Manuel Arenas, o propietario, e resulta que me dixo que aquí no Castelo de Santo Antón había unha reproducción dunha barca que iría, supostamente, de Galicia a Irlanda, bueno, levando o fillo de Breogán. Bueno, contome unha historia, estaba mirando, pero, bueno, para facer viaxe por mar non vexo eu esta embarcación, non sei se será esta. Pois, bueno, sí que esta, sí. Esta é a Borna. É unha barca, unha reproducción dunha barca concretamente da Idade de Ferro, unha barca prehistórica. Se te fixas, está feita con materiais orixinais, son endebles porque eran os que tiñan neses momentos. Vimbios entrelazados, madeiras pois para facer os asentos, os remos, bueno, os cestos e demais. De feito, son todos os orixinais que empregaron na utilización desta barca. Dígoche porque esta barca flotou, é dicir, esta barca fixo un viaxe. Un grupo de estudantes e investigadores, alá polo 1974, proxectaron unha viaxe chamada Breogán, sería o nome que lle deron, e, por suposto, reproducirían esos viaxes que a lenda de Breogán e Iz contan, esos viaxes dende Galicia, bordeando toda a costa, porque pensa que, claro, non é unha barca de altura, terían que ir bordeando todo o que sería o marítimo, toda a zona da costa. E non tiñan vela porque non existía daquela, non? Utilizarían, claro, os remos. Estes mesmos que aquí ves son os que eles proxectaron para facer esa ruta marítima ata Irlanda. E foron, pois, ata as Illas Cíes, foron dende Vigo ata Coruña. E ao chegar aquí a Coruña, despois dese periplo, reproducindo os viaxes atlánticos que se facían nese momento, a barca quedou aquí, custodiada neste Castelo de San Antón, neste museo arqueolóxico, e que, ademais, vennos moi ben porque nos axuda a entender un pouquiño esas relacións atlánticas comerciais que existían xa dende a prehistoria. O explorador localizou a Xesús Franco, piloto da expedición Breogán. A Borna, que foi un barco experimental que se fixo, era un barco para andar polas rías. Pero posteriormente, e seguindo unhas esculturas rupestres que atopou Fernando Alonso Romero, que é o pai da criatura, o pai do proxecto Breogán, pois se fixo un barco xa con outras características de altura, que se podía facer navegaciones grandes. E aquí é onde entra a construción do Breogán. Non había ni un clavo, non había nada, todo era natural, correspondendo aos barcos que atopa Julio César cando a campaña, cando ven a Galicia, e atopa que hai unhas embarcaciones de coiro que navegan maravillosamente pola ría, mira os detalles de como se construía, como se cosía, e isto se fai con velas de liño da Serra de Outes e tamén de peles de cabalo, igual que o casco, recuberto todos os vimbios con ese casco de peles. Como iba ese barco? Como navegaba? Se deslizaba, máis que unha navegación, o barco mete a proa no mar e vai avanzando. Este non, este casi voaba, se deslizaba polo aire. Ademais notabas o mar debaixo dos pés, notabas como as ondas se te movían. Navegaba muitísimo. O único que había un problema, logo lastramos con pedras, era de que
un barco sin orza deriva moito, cae moito, abate moito. Eso é un problema que queres poñer unha proa ali e podes ir con a proa ali, pero te vas deslizando, te vas apartando dela e te vas caendo, o que se chama derivar, non? E é un abatimento natural porque ten moita o que se chama un barco obra morta. Obra viva era que está debaixo de agua e este non tiña obra viva. Tiña toda obra morta. Realmente era unha zoca, pero unha zoca maravillosa e que navegaba cojonudamente. Baseado, dis, nuns planos rupestres, non? Nos planos, claro, unos esquemas. De como serían? De como serían os barcos. Sí, hai aquí as esculturas... Algún debuxo? No, as esculturas rupestres, la reproducción delas que atopa Fernando Alonso, son, a partir de unha silueta de barco, reconstruye os barcos. Nos petróglifos de Borna e Moaña, o explorador atopa a silueta de 13 embarcacións apropiadas para a navegación oceánica, como as que inspiraron a expedición Breogán. Son unha proba das relacións marítimas prehistóricas entre os poboadores do Atlántico. Decide buscar a axuda do arqueólogo Manuel Santos. Como pode ser que haxa nun monte petroglifos que parecen barcos? Pois mira, o caso da Borna é un caso bastante interesante, pero aquí temos un exemplo aínda máis claro de representación de barco. Porque se na Borna podemos ter algunha dúbida, aquí non cabe ninguna dúbida. Incluso podemos saber de que época é. Mira, se te fixes aquí, ves estes surcos. Sí. Ves, aquí tes o que podría ser a popa dun barco, aquí o casco. Aquí falta un cacho a pedra que, ao principio do século XX, buscando un tesouro debaixo desta pedra, dinamitaron parte do petroglifo e mira, por aquí continúa o casco do barco, aquí temos a proa, coroada por unha especie de decoración circular, e aquí toda unha serie de elementos que compoñen o que toda a estrutura dun barco que, según os expertos, tería unha antigüedade aproximada de 3.000 anos, algo máis de 3.000 anos. Que orixe ten? De onde viría este... Eso casi o máis interesante e o máis sorprendente de todo. Porque, según estes mesmos investigadores, podría vir do Mediterráneo, de sitios tan lonxanos como Grecia, precisamente da cultura micénica. Pode ser un barco ben de exploración, que, pois moi posiblemente, dado que está aquí representado, pasou hai 3.000 anos por diante das costas de Olla, por diante das costas da actual Galicia. Un barco mediterráneo que de repente cruza polas costas de Galicia. Que atoparían aquí que lles interesase? Es que estamos falando dunha época na que o bronce é un elemento fundamental na economía e podemos chamarlle da industria desa época. E, como sabes, para a produción de bronce fai falta cobre e fai falta un mineral, un metal bastante, en certas zonas bastante raro, pero en cambio moi abundante en Galicia, que é o estaño. Galicia estaba na mítica ruta do estaño. Entón, iso atraeu a moitas culturas do Mediterráneo na procura precisamente dese metal. Como tal, moi valorado nese momento. E posiblemente comerciantes micénicos de Grecia puderon chegar hasta as costas da Península Ibérica, das costas de Galicia, na procura precisamente dese estaño. E ti crees que subirían un poquinho máis arriba? É posible, pero non creo que moito máis. Pero precisamente porque Galicia puido servir de enlace entre as culturas dos povos do Atlántico máis ao norte, das Illas Británicas, e as culturas mediterráneas. Galicia sempre funcionou históricamente como un enlace entre esas dúas grandes rexións e, sobre todo, tamén por unha cousa, pola presencia das rías, que son auténticos portos naturais que favoreceron, é un lugar de parada obrigatoria, non? Para calquera comerciante que viaxe por mar na antigüedade, non? Manuel, Breogán, que relación podría ter con este petroglifo? A ver, Breogán é unha lenda, non? É un mito. Non sabemos se realmente existiu alguén chamado Breogán. Tampouco poderíamos negalo rotundamente. Hai que pensar que por alguna razón os que redactaron o Levar Gabala e os que crearon todas as lendas que foron registradas despois no Levar Gabala, por alguna razón pensaron en Galicia e non pensaron noutro sitio. Puderon facer que Breogán vivise na Bretaña francesa,
ou en Escandinavia, ou en Marrocos, pero preferiron que, por algunha razón, que estuviera no noroeste da península. Eu creo que eso non demostra nada, pero un indicio que nos pode levar a pensar que efectivamente existían unhas conexións entre o noroeste da Península Ibérica e Irlanda, neste caso, non? Entón quere demostrar que é posible navegar desde Galicia por mar hasta Irlanda. Que se quere demostrar con isto? Pois que hai unha cultura intercéltica dos povos chamados célticos, as fisterras célticas, e Harmónica, Carmona e Cambria, Illa de Man, fillas do pai Berogán. Quero dicir, as 7 nacións celtas, fillas do prón Berogán. E as fisterras célticas que estaban unidas. A única maneira, naquel momento, de intercomunicación é por mar. É o que intenta demostrar. A expedición Berogán, A expedición Berogán. Como era a tripulación? Cantos serades? Éramos 7, os que salimos de Coruña éramos 7. Primeiro polas rías galegas navegamos varios. Varias que foron personas... como as probas, non? Sí, digamos. sí, con probas, incluso podes ver en alguna fotografía como a xente rema como tolos. Así non chegábamos nin a salir da ría, porque además era un barco de borda moi alta, que remar era moi difícil, ¿no? Apenas levaba lastre. Navegamos polas rías e un día despachamos o barco ao mar. Levámoslo a Coruña e en Coruña tiñamos que salir cara a Irlanda. Sí. Hai un problema náutico e é que este barco, polas características que tiña, non podía recibir vento máis que a popa do través. Entón, tiñamos que esperar a que houbera ventos de componente sur que foran fortes e que nos levaran. E entonces nós, saindo de Cabo Prior, tiñamos que facer unha ruta norte propia, non? Sí. Como se fora... Esta era a ideal. Lóxicamente, o vento nunca é exactamente sur, sino que normalmente sudoeste, e o barco, eu sabíamos que teríamos unha deriva. A idea sería chegar algún momento a Brest, a la Bretaña francesa, e desde aí dar o salto a Irlanda. Esta era a idea de expedición, realmente. Por que dixa idea? Non chegache de... Non, porque a salida de Coruña, precisamente o día que salíamos e cando estábamos navegando cara a Prior, unha patrullera da Comandancia Militar de Marina nos abordou e nos levou para a terra e aí morreu a expedición Berogán. Ti crees que teríades chegado? Vamos a ver, esa é a eterna pregunta, non? Cantos barcos daquela chegarían a Irlanda, as Illas Británicas? Eu non o sei. A porcentaxe non podía ser moita. Porque hai un dito marineiro que di barco sin cuberta, sepultura aberta. Este era un barco sin cuberta. Isto había que navegar con ventos de popa fortes, que tiviéramos sorte, que non nos agarrara un trebón así, unha cousa, unha treboada forte, unha galerna. A partir de aí, non se pode decir, sería impredicible. A mí me gustaría, fundamentalmente, máis que nada, pola satisfacción de chegar a sur de Irlanda en un barco de coiro, a cara que tiñan que de vernos irlandeses, debía ser de coña. Porque os expertos relacionan a Breogán coa cidade da Coruña. Decide regresar ao Museo de Santo Antón. Hola, explorador. Que tal? Moi ben. Pois mira, eu non tan ben, porque resulta que supostamente tería que saber algo máis de Breogán, de de Mil, pero para min só son nomes. Eu me gustaría que me explicases quen fundou a Coruña. É normal que teñas confusión, porque son moitas as lendas que rodean esta fundación da cidade da Coruña, de Brigantium. Todas están ligadas normalmente á Torre de Hércules, o Faro Brigantium, porque sabes que é, por suposto, un monumento que marca a historia desta cidade. Pero o que podemos facer, se queres, botamos unha ollada a un mural que temos aquí, realizado por Sargadelos, diseñado por Pérez Porto, en 1987. En el recóllense diferentes episodios da historia da cidade da Coruña, personaxes, e tamén as lendas máis importantes que, por suposto, están ligadas á torre. Imos a velas. Bueno, ves que, por suposto, o mar domina
toda a Coruña ese comar marcou a historia da cidade completamente desde as súas orixes. Xusto ao lado do mar, a Torre de Hércules. Torre de Hércules tomou o nome precisamente dunha das lendas, da máis difundida, concretamente aquí en Galicia. Hércules e Xerión son personaxes da mitoloxía grecolatina, de aí ven precisamente esta lenda mediterránea. Hércules mata ao xigante Xerión, xusto ao lado desa zona onde despois se construirá a Torre de Hércules, cortalle a cabeza e, por suposto, vai a enterrar esa cabeza de Xerión. De aí, precisamente, que a calavera de Xerión e as súas tibias estén no escudo da cidade da Coruña, xusto debaixo da Torre de Hércules. Ben, esta é a lenda máis coñecida. Pero, Breogán, onde está Breogán? Pois agora temos que falar de Baz. Baz era o pai de Breogán. Era un caudillo celta que chegou ás terras de España, conquistou moitísimo territorio e deixou como heredeiro o seu fillo Breogán. Conquistou concretamente a zona de Galicia, aquí chegou e asentouse e fundou a cidade de Brigantia. Unha lenda que na nosa historiografía en Galicia non chegará ata o século XIX. Gracias, concretamente, a Manuel Murguía. El coñeceu o libro das navegacións e introduxo en Galicia esta lenda. Unha lenda que se vai a afincar pouco a pouco nesta idea de mito celta que tantísima repercusión terá nesa época do Rexurdimento e que, que sobre todo se vai a estender gracias a Eduardo Pondal, se vai a institucionalizar con ese himno galego. Eduardo Pondal rescata o mito no seu poema Os Pinos. Cede as primeiras estrofas a unha melodía de Pascual Veiga, que o músico estrea na Habana en 1907. Pero, de onde procede aquel primeiro rei de Galicia presente no himno galego? O explorador quere saber máis sobre a orixe do mítico guerreiro. Quedou ao pé da Torre de Hércules co museólogo Felipe Senén. Como se fragou o mito de Breogán? Esa estatua de quen é? A figura que representa é un símbolo da nosa orixinalidade, que, como sabes, é Breogán. Entonces, tú preguntarásme ahora quen era Pois, por favor, porque é un nome que sí, que está no himno, son cosas que teño, pero... En moitísimas historias, ti incluso lees Odisea, que é a Biblia do viaxeiro, aquel Ulises que sae de Ítaca e vaise polos mundos entre Sireas, é un desafío, e el fara que son as columnas de Briareo. Despois chamalle Hércules. Briareo e Hércules é a mesma cousa. Posiblemente ese Breogán teña que ver con Briareo e posteriormente ca historia de Hércules, non? Entón, el sería Breogán, a representación de Breogán, e a Torre de Hércules, que relación ten coa Torre de Hércules? Bueno, porque aí sabes que empeza unha grande historia que os irlandeses que di que Breogán, que chegou a aquelas terras, viña de Oriente, pero previamente pasou e aquí se asentou na Galicia. Entón, ten un fillo que chaman It. Resulta que ese fillo, que era moi arriscado, como é sempre a mocedade, e quería experimentar, asómase ao alto dunha torre e na noite, ao fondo ve unhas lumeiradas. Hai unha terra. Dille a seu pai que quere ver esa terra, que quere descubrila. Nunhas barcas, que seguramente eran das antigas, que describen os propios romanos cando chegan aquí, feitas de coiro e de bimbio, fai ese periplo. Descubre a terra do Estuata de Danán. Esa terra daranlle incluso o seu nome, non? A terra de Its Land. Pero claro, ali créanse ciúmes co Estuata de Danán, cos indígenas, e asesinan ao propio It. O fillo de Breogán. Entonces chegan noticias de Breogán a Galicia. Entón Breogán colle a súa tropa, colle os seus cetros, símbolos do seu poder que herdara daqueles orientais, pedras con moitísima historia, e vaise a conquista de Irín.
o libro que traste aquí das invasións, que foi escrito naqueles seminarios de homiños santos, homiños vos, cristianizadores, que sabían construir, que sabían curar, que orientaban os navegantes por onde tiñan que ir. Eles facían unha historia. Non habían canales televisivos, e entonces naquelas lareiras contábase todo isto. Xa digo que hai moitísimas versións. Esa fala de It, de Breogán, da conquista do Estuata de Danán, e logo despois da volta dos milesios, e etc. Sempre en irmandade. Hai un bello cantar que naquela época modernista, donde uns miraban pois a Francia ou a India, aquí mirábase as nosas raiceiras e cantábase Eicambria, Cornubria, Garecia, Nortúmbria, Armórica e Illa de Man. Son as 7 nacións celtas, fillas do pai Breogán. Unha lenda que na nosa historiografía en Galicia non chegará ata o século XIX. Algúns autores falan incluso do século XVII. Por qué? Porque houbo moitísimos problemas en Irlanda, moitísimas colonias de celtas tiveron que emigrar, Galicia era unha zona católica, a expulsión dos Tudor pois, foi evidente, así que moitos deles viaxaron pois, a que eles consideraban a súa terra nai, a Galicia. Uns deles, algúns, instaláronse, por exemplo, en Santiago de Compostela. Ali fixeron o que se chamou o Colexio dos Irlandeses. O Colexio dos Irlandeses funcionou durante 164 anos co obxectivo de contrarrestar a reforma protestante anglicana. O sacerdote Carlos García Cortés coñece a súa historia. Este foi o solar do antigo Colexio de Irlandeses de Santiago. E como chegaron aquí os irlandeses? Viñan ás escondidas. Sí. Eran xente xoven que se querían preparar para ser despois ali misioneiros, sacerdotes e tal. Entón, normalmente eran xente con medios, claro, que se non o podían facer, apoiados pola monarquía española. Era unha maneira de estar contra as pretensións de persecución protestante que había en Inglaterra en aquel intre. Entón se preparaban aquí, despois regresaban ali e exercían o seu ministerio así casi en plan secreto. E aquí en Santiago queda algún vestigio máis desa presencia irlandesa? O'Donnell, o Sullivan, ou... Os nomes así, eu non sei se os especialistas en nomes atoparán por aquí, pero será difícil porque, claro, estos non constituían familias, iban a ser clérigos religiosos, entón, pois non. Nese colexio dos irlandeses deron clase dous xesuítas ourensás. E nelas tamén van referenciar a relación entre Irlanda e Galicia. Pero non van falar de Breogán, van falar de outro personaxe. Falan de Gatelo. Gatelo, un nome novo para a túa lista. Que sucede? Que este personaxe non tivo repercusión na lenda irlandesa, non se recolle concretamente no libro das navegacións, pero sí continuou tendo referencias na historiografía escocesa, tamén celta. Quen son os celtas? Para servidor os celtas é un mundo oriental que chega a Galicia sempre a través do mundo mediterráneo, que se vai establecendo por todo este extremo occidente do mundo antiguo. Galicia, penso que resulta máxica e supersticiosa porque non a coñecemos ben, pero a medida que vas entrando, todo ten significado. E algo que sabemos moito nos, no noso tempo, é que a vida é camiño, é na encrucillada, é onde hai o encontro, e a creatividade está precisamente navegar. Navegar, dicían os antigos, é vivir. Ulises, Breogán, os milesios que volven, é para mariñeiros nós, non? É posible que povos galegos e irlandeses se relacionaran dende a prehistoria a través do mar. O explorador quere saber máis. Acode ao irlandés Declan Matthews, propietario deste pub. Pode ser que os irlandeses saiban máis do noso pasado ca nós mesmos. Ti eres irlandés? Sí, irlandés. Entón, sabes o que me acabo de enterar? Que somos irmãos. Pues me lo puedo creer. Sí, pero ¿por qué somos irmãos? Pues explícalo ti. Dicen, y está en el libro Laula Lahern, que es en inglés The Book of Invasions, está mencionado Breogán y sus dos hijos. Y dicen que Breogán mandó al hijo Eve y descubrieron a Irlanda. Sí. Sí, dicen. Y está, todo el mundo lo sabe en Irlanda, lo aprendes desde pequeño, cuando aprendes gaélico, te informan sobre la cultura general y sobre la mitología irlandesa, y está Breogán
Eso que a xente maior, por exemplo, comenta, ou é unha cousa así de transmisión oral, ou é máis académico? Yo creo que es un poco de las dos cosas. Aprendes de oír la gente hablar en casa y en el colegio te hablan de eso. Sobre todo aprende a gaélico y todo el mundo aprende gaélico en colegio. Te informan sobre la mitología irlandesa y al lado de mi pueblo hay muchos sitios que aún conservan el nombre gaélico que vienen de la mitología. Nunha rápida ollada ao mapa de Galicia, pódense descubrir topónimos que conservan raiceiras comúns cos irlandeses. A Serra do Galiñeiro, por exemplo, derivaría do prefixo cal, é dicir, montaña. O río Támega toma o nome da raíz celta tam, que significa fluir. Ou palabras como sar ou sor, que definen ambas a un río. É a toponimia unha proba máis das antigas relacións entre os povos atlánticos. Santa Cristina de Nemenzo. Efectivamente. Pois contame. Pois é un topónimo bastante curioso, non é moi frecuente en Galicia, e sabemos que deriva dun termo celta, de lingua céltica, que é németos, que significa bosque sagrado. E sabemos que un topónimo de origen celta porque atopamos en outros sitios con presencia desta cultura, como por exemplo en Armagh, en Irlanda, temos un német que con mismo significado, e en outras zonas de Europa Occidental. Digamos, hoxe en día o que coñecemos, conservamos por documentación topónimos antigos como Brigantium, por exemplo, e Briga, que vendría a significar castro, unha fortaleza, pero actualmente ese topónimo evolucionou ata que hoxe é moi común as terminacións en bre, como Cambre, Barallobre, etc. Incluso nos apelidos tamén. Claro, os apelidos son toponímicos. Claro, apelidos toponímicos que adoptan ese nome. O sea que esa terminación bre está indicándonos a presencia dun castro nas zonas onde atopamos eso. Bre, Némez, e algún outro prefixo ou sufixo que nos poda levar a pois sí, pois habería máis. Por exemplo, cerca de aquí temos o Val do Dubra. Dubra tamén é unha palabra celta relacionada con ríos. Falando de ríos, temos máis topónimos. Por exemplo, un topónimo frecuente en Galicia, en Asturias, como Navia. Navia é unha deusa celta que aparece registrada en inscripcións de época galaico-romana. O mismo Arentia, outra divinidade relacionada cos ríos, e atopamos, por exemplo, o río Arenteiro. Pois Manuel, contame, que pode ter que ver que teñamos nomes semellantes aquí en Galicia e en Irlanda, por exemplo? Por que eso? Home, eso o que está denotando é que en ambos sitios, en algún momento da historia, compartiron un tronco lingüístico común. Seguramente unha lingua céltica. Existen máis probas dun tronco lingüístico común entre os chamados povos celtas. Foi a travesía do clan Breogán dende o Mediterráneo ao Atlántico o detonante daquela suposta antiga lingua céltica común. Pode ser a mítica liñaxe do rei Breogán a de todos os povos célticos de Europa. E cando chegaches aquí a Galicia, que coñecemento viches da xente de aquí con respecto a Irlanda? Ou máis que de Irlanda, que o mellor sí que saben que a capital é Dublín e que teñen unhas cervezas moi ricas, pero o mellor da historia que temos en común, non? Da mitoloxía da lenda. Yo creo, es una opinión personal, yo creo que aquí la gente no se preocupa mucho de ese tipo de cosas de cultura. Saben que sale Breogán en el himno galego, pero yo te pregunto si sí, que descubrieron en Irlanda, pero no saben el nombre de los hijos, y es un poco descuidado, creo. Opinión personal. Ali en Irlanda, coñecedes algo de Galicia? Yo sabía, y todo el mundo sabe que eso forma parte de las naciones celtas, con Bretaña, con otras de las islas de Man y cosas así. Pero yo, antes de venir, no sabía mucho, te digo la verdad. ¿Y no sabías que Breogán no sabía, había oído que Breogán venía de aquí, ese era el enlace que tenía con Irlanda. Sobre o libro das invasións, porque aquí o libro das invasións é unha cousa, eu o acabo de adquirir, estou empezando a lelo, pero quero dicir, ali é algo coñecido, é algo... Pues es el segundo libro más importante. Hay The Book of Kells, están guardados en la Universidad de Trinity College, en Dublín, en el centro de Dublín, y va mucha gente a visitar, a verlos. Entón, se coñece en toda Irlanda. Sí.
Vale. Bueno, o mellor temos que aprender aquí un poquinho tamén a poñer en valor o noso. De todas maneiras, que máis cousas temos en común? Ou que cousas temos en común os irlandeses e os galegos? Irlanda, igual que aquí, está lleno de dolmenas. Yo no sé si hay más aquí que en Irlanda, pero está ahí. La costa irlandesa, el país, el tiempo, son muy parecidos. El retranco galego, yo creo que eso viene de Irlanda. Esa ironía, esa retranca es semejante, sí. La música irlandesa, sí, la música tradición irlandesa es muy parecida a la galega. Además, parecemos irmãos, así con ollos azules y todo, ¿no? Medio rubios. Sí, yo aquí, por ejemplo, yo veo a gente entrar por la puerta y no sé si a veces son irlandeses o gallegos. Que puedes llevar casi la mitad de la población aquí, plantarlo en Irlanda y parecen irlandeses. Semellanzas na toponimia, na cultura rupestre, nos mitos. Ten algo que dicir a xenética sobre estas relacións culturais? O explorador recorre a Anxo Carracedo, un dos xenetistas máis prestixiosos do mundo. Podes asegurar que existe unha xenética céltica común? De descubrir unha serie de cousas que teñen que ver coa migración dos galegos cara ao norte, supostamente cara a Irlanda, eu quería saber que día a xenética sobre o caso. Bueno, é certo que todos os povos do oeste de Europa parecémonos bastante, pero por dous motivos. Un, porque somos o extremo de todas as invasións neolíticas, de todos os movimentos neolíticos que foron sempre de este a oeste. Estamos menos diluídos por outras invasións que non chegaron. Non nos misturamos tanto, non nos misturamos tanto. Pero ademais houve unha gran expansión do norte, do sur ao norte, cara a costa. De aquí para seguindo todo o norte. Temos que parecernos máis. Simplemente isto que día a xenética. Falaban celta, pois non sei se fai 7.000 anos falaban celta. Chamábanse Breogán de nome de pila, pois tampouco sei. A min isto non me compete para nada. E que rasgos poderían ser fenotípicos, supoño, non? Que nos achegan a eses povos do norte ou que nos fan un pouco máis iguais? Se temos moi parecido xenético, deberemos ter máis parecido físico. O que pasa é que isto non hai que unilo ao feito cultural. A xenética pode decir eso, nada máis. Pero non pode falar de, por exemplo, de se esa xente falaba celta ou deixaba de falar. Porque unha cousa son as culturas e outras son os individuos. En Camariñas fan encaixe de bolillos como en Irlanda, pero non ven de fai 5.000 anos, é a minha impresión. A xenética non pode falar deso. Pode falar de outras cousas, como as que che conto. O explorador xa sabe que a xenética só fala das persoas, non das culturas. Por tanto, nada ten que probar sobre as relacións prehistóricas entre povos atlánticos. Decide continuar as súas pescudas. No Concello da Coruña ten unha cita con Mark Gusing. Que querería dicir este profesor inglés cando lle asegurou que Breogán é inseparable dun obxeto moi viaxeiro que se custodiou en Brigantia? Hola, Marc. Hola, que tal? Moi ben. Un pouco intrigado, porque non sei por que me citaches aquí no Salón de Plenos do Concello da Coruña. Home, porque pensei que o salón é como unha galería da historia da cidade. Sabes que hai moitas escenas gravadas na madeira que mostran distintas escenas da historia da cidade de Galicia, non? A morte de Sir John Moore, a saída de Carlos V a Alemanha. Pero a escena que máis nos podería interesar aquí é precisamente esta. Que se te fixes, hai 4 homes vestidos un poquinho de egipcios, que non é o máis adecuada, pero o máis importante aquí é o que levan entre eles. E que levan? Que, como ves, é un bloque de pedra. Este é precisamente a pedra de destino. Chegou a Coruña, pero dende onde? Home, supónese que dende Medio Oriente, que según a lenda, truxeron aos fenicios. Por que? Porque, según a lenda máis antiga, esta pedra foi a almohada de Jacobo, na Biblia, no relato de Xénesis, na Biblia, cando di que el quedouse a dormir e viu a escaleira ao ceo, e a mesma pedra esta foi a pedra que utilizou para a súa cabeza. E que tiña algún poder esa Home, pedra, ou que? A pedra de destino ten, sempre digo eu, non, que ten como 2 niveis distintos. A nivel físico, é un bloque de pedra, arenisca. Ten un par de cruces e nada máis. É un obxecto feo, realmente feo. Entón, eso nos leva
ao segundo nivel, que é o nivel, digamos, do simbolismo. Por qué? Porque e isto sí que é certo, xa deixamos outros un pouco ao reino da lenda, e todos os reis e raíñas de Inglaterra, dende o siglo XIII, séntanse encima da pedra para a ceremonia da coronación. É curioso, hai unha cadeira, unha silla, que ten un oco debaixo. E a pedra vai metida. O valor simbólico da pedra do destino segue vixente. Representa o poder, a forza que imprime a quen senta sobre ela. En 1953, Isabel II cumpriu coa tradición e se coroou sobre o bello trono que contén a mítica rocha. Porque os monarcas británicos apropiaron dun símbolo alleo. Os británicos puxérona para mofarse, como fan os imperios, donde poñer as súas posadeiras. O seu cu, que eso tamén é simbolismo, non? Para degradar a identidade e a tradición dos pequenas nacións. Pero os escoceses, sempre moi dentro das súas tradicións, roubárona incluso. Logo apareceu, logo a través da palabra, do encontro, do político, etc., conseguiron. E cederonlle, os ingleses cederonlle a pedra que está cos símbolos da súa identidade no alto de Edimburgo, no castelo, a condición de que cando haxe que coroar un novo monarca, sucesor de Isabel II, en Londres, pois teñan que levar de novo a pedra, a ver o que pasa. Porque no concreto, como sería a pedra? Por exemplo, temos aquí unha, eu penso que un pouco máis a mitad desta en grosor e en longo. A mitad desta pode medir 1 metro de longo por menos de 50 centímetros. E é unha pedra de color calizo, que dá a palabra cal, callo, croio, teña que ver, o nome de Galiza, quero dicir, teña que ver ca pedra branca. E entón, pois, o símbolo noso por excelencia é a pedra. A pedra é o chao que estamos pisando, a pedra é a casa, a pedra é o cetro, é o altar, o lugar alto, non? Esos montes penedíos. E, finalmente, a pedra tamén é a sepultura. Cando estivo aquí en Coruña, para que servía? Porque as pedras antes tiñan un poder moito máis simbólico. Entón, a persoa que estaba nese momento en Coruña e antes en Escocia, en Irlanda, de pé, máis ben, riba da pedra, era un símbolo de forza, de realeza. Digo, eu son o rei. E por qué? Porque estou na pedra de destino. É como un trono, non? Entón sería como un trono real. Por qué? Porque confere o poder como un poder sobrenatural sobre o monarca. E con Breogán, que relación ten con Breogán directamente? Home, porque a decir que a expedición de Breogán a Irlanda saiu de Galicia, non? De Coruña. Pois é moi posible que a pedra foi con el. Ou se non directamente coa persona mesma de Breogán, ao menos cos galegos que foron a Irlanda. Porque se existiu antes a tradición, todos os textos medievais din que a pedra estivo aquí, en Coruña, e de Coruña foi a Irlanda. Canto tempo estivo aquí en Coruña? Non se sabe, pero suficiente para coller ela mesma unha aura de poder. O explorador está a piques de levar outra sorpresa. Que esconderá esa pedra depositada no castelo de Santo Antón? Entón, Ana, onde me traes? Mira, esta é a pedra do Polvorín. É un petroglifo que apareceu a principios do século XX. Nese momento, cando se descubriu, moitas foron as hipótesis. Unha delas falaba dun petroglifo prehistórico. Os típicos petroglifos no que aparecen diferentes marcas en pedras sempre ao exterior. Este, concretamente, apareceu na zona de Outón Polvorín, moi cerquiña da Torre de Hércules. Pero xa máis avanzado o século, concretamente, unha persoa que foi director deste museo, rebatiu esa teoría dicindo que se trataba dunha pedra medieval, uns petroglifos medievais. Apoiaría un pouco esta teoría de petroglifo medieval unha cousa que está aí escondida que logo tamén veremos. Xunto, evidentemente, coas cruces que vemos aquí representadas. Te fixas? Temos cruces sobre
círculos e triángulos. Eso é unha representación do Calvario. Son cruces de termo, é dicir, cruces que marcarían os límites. Os límites, pois, por exemplo, desta época medieval na que estamos a falar, das zonas dos castillos, por exemplo, os termos da Torre de Hércules. Se te parece, imos descubrir unha figura. Onde? Aquí? Aí vai, aí está. Que estás manchando? Agora o verás. Vamos facer maxia. Ves o que vai aparecendo. Se te fixas, falábache dun cabalo. Sí. Dun cabalo que, se atendemos a esta hipótese medieval, sería un cabaleiro. Sí. Pero que, se atendes a esa hipótese prehistórica, sí, podería ser, pois, os cabalos característicos destos petroglifos. O curioso é que vai cun xinete. Podría ser ir. Podría ser ir se atendemos a esa lenda, sempre separando, por suposto, da historia. Fíxate que aparece perfectamente a cabeza, o corpo, as 4 patas do cabalo e o xinete sobre el. Sería, polo tanto, atendendo a esta lenda de Breogán, o seu fillo Id subido ao cabalo do que lle dixo que non baixase cando foi cara ás illas de Irlanda. Bravo! Isto é unha cousa sinxeliña atribuída ao rei Alfonso X. Cando se compuxeron estas cantigas que o rei dedicou a Virxe, pois contemporánea a todo isto era o Leabar Gabalairén, que nos falaba da lenda dos Milesians, da Torre de Breogán, de Brigantia, e probablemente esta música tamén chegaría a oídos deses monxes irlandeses, pois vía marítima, probablemente. Sí, non sei, poderíamos escoitar algunha cousa, porque eu sei que, por exemplo, dende Luar na Lubre, estades facendo un traballo moi rico dende hai moito tempo, intentando pois atopar as semellanzas, digamos, musicais que temos nos países celtas, non? Que música tradicional teríamos en Bretaña? Poderíamos facer algo... Vamos a... Estásme enganando, no, eso é galego. Parece, pero non, é bretón. Fíxate, isto é o que bailan os bretóns nas súas festas tradicionais. E a xente baila, collida dos dediños, son grandes fábricas de humanidades, as fesnoz que lle chaman eles, festas nocturnas, e é todo con música propia. E este, precisamente, é un dos ritmos que se bailan nesas fesnoz, é un ritmo que lle chaman andró. E despois xa se nos vamos a Irlanda. Imagina que chegamos nesa viaxe... Bueno, en Irlanda completa hai unha canción que se chama Orosea do Baile, que é unha das cancións máis populares e que se aprende nas escolas, e que a ver se me sale. A ver... Sería a matriz desa canción tradicional que ademais, é moi ancestral e que isto se cantou tamén cando foi a revolución contra os ingleses, a guerra de independencia ou o momento de independencia de Irlanda. Este era un dos himnos tradicionais propios
dos irlandeses. Imagínate que alguén que non sabe solfeo ou non sabe armonía nos está escoitando agora, como lles poderíamos explicar as semellanzas musicais facilmente, non digamos así, entre Irlanda e Galicia? Como as poderíamos resumir? Bueno, son povos moi percutivos os dous, non? Moi percutivos, onde eses ritmos base son un pouco a esencia, non, fundamental. A gaita une moito, por outro lado, pero despois hai unha cousa que é fundamental, que é o sentir das xentes. Ti a unha persona galega tocas unha giga irlandesa e le dicen, coño, que muñeira máis xeitosa. E a un irlandés tocas unha muñeira e sintes identificados como se fora a súa propia música. En definitiva, este mar que temos detrás, este paisaxe, este clima, é o que nos fai ser máis ou menos celtas. E dieito, para rematar, algún tema de Mar Maior poderíamos escoitar a zanfoña ou tamén é moito lío? No, de Mar Maior con zanfona podeche tocar un fragmentiño dun tema que se chama Camiño de Caión. Este é unha cantiga tradicional que aprendimos ali, a ver se me sale tamén. Existiu realmente Breogán, porque os irlandeses escolleron Galicia como lugar de orixe dos seus conquistadores. O certo é que a lenda do rei Breogán serviu de ponte entre dúas culturas que gardan moitas semellanzas entre sí, como se ambas manaran daquel remoto Fogar de Breogán.